que tal? Como andades? Saúdos de Llagordillo. Chegamos xa ao programa número 70 de Recuncho Gamer Podcast. Así que nada, un saúdo a toda a xente que estades hoxe no Twitch, ainda que se xe hoxe un pouco en formato tamén diferido, porque vamos en formato enlatado, xa imos cada vez por diante. E un saúdo tamén a xente que xa estades no Spotify, YouTube e iVoox de Recuncho Gamer, no que hoxe, pois iso, imos seguir un pouco a estela dunhas das temáticas que nos deixou o programa 69, que era os Yakuza. Hoxe, pois, temos unha compañía de luxo para levarnos polos mundos de Kamurocho e arredores. Bueno, tamén de luxo é Lara, que nos vai a axudar a guiar, porque hoxe se non vou un pouco vendido. Bueno, aquí creo que os dous pasamos polo pozo do Yakuza en algún momento, quizás un pouco máis que ti, pero facilmente, sí. Nada, pois pues, como sempre, lembrarvos que estamos en @recunchogamer en todas as redes sociais. Aí tamén podes estar pendentes das próximas cousas que vayamos a facer. Estamos xa seguramente esta semana, estamos aquí como estamos aí un pouco en semana saltada. Esta semana tamén comezaremos unha serie de streamings co Senhua Sacrifice 2 ou Hellblade 2, que non me saiu o nome, Hellblade 2, da man de Ángela Triana e Marita Martínez, así que nada, pendentes en @recunchogamer tamén co que vayamos facendo con ese xogo. E tamén, pois xa sabedes que desde bueno, que xa para min xa son de sempre. A xente de Alita Comics que está conosco aquí patrocinando os podcasts, e xa sabedes que ustedes na Coruña, en Avenida Fisterra 99, en Rúa Orzán 94, e en Santiago na Rúa Nova de Baixo número 2. Así que a xente de Alita Comics, onde tes banda deseñada, libros varios, mira, imos ver aquí un poquinho a súa web, alitacomics.com, podes ter libros como, por exemplo, eu que sei, mira, Dragones e Yakuzas, vuelo de Sega hacia un inframundo japo, por exemplo, te delo aí. Pois se non pasades polas tendas que teñen, pois podedes ir para ali. Mira, aí tal, tenos Lara. E xa nos ve moi ben para comentar, porque hoxe a persoa que estades vendo xa no título, pero tamén a nada que se xades un pouco espabilado, estades vendo aí no título, que hoxe acompáñanos Ramón Méndez, que como sabes é doutor en traducción e para producción, leva desde xa 20 anos e pico, pois dándolle aí no mundo profesional de videoxogo, pois traballando en diferentes medios de comunicación, facendo traduccións e localizacións de moitos xogos, moi celebrados ou cousas do Elden Ring fai non moito. Creo que, bueno, ahora estou falando de memoria, creo que andaba no Baldur's Gate, todo a ver se me fai así que a cabeza no backstage me confirma, e me di, no Baldur's Gate no. Bueno, creo que xa é a terceira vez, e xa sabedes que como non hai dúas en tres anaques, pois aquí está Ramón Méndez. Que tal, moi va, Ramón? Moi boas, efectivamente, a terceira vez, pareceme fatal que sexa só a terceira. O que pasa que, bueno, certo é que Iago máis eu hai un par de anos tivemos que aguantarnos todas as semanas, entón teníamos que deixar respirar un pouco a nosa relación. Estivo aí, tive no de alumno, eso foi unha cousa surrealista, en plan, vimos aquí un día a falar de drinkas e logo compartimos clase. Sí, que aparte, claro, ti precisabas unha persoa que para que o primeiro día de clase alguén que entendese as referencias a Panzer Dragón, que eu entendo que sentías un baleiro nas anteriores edicións de TIF, entón, cando que dixías Panzer Dragón, escoitaras alguén no público, está, no, pues aquí está. En fin, pues nada, hoxe imos meternos ca saga Yakuza, sabendo que o tempo é reducido para falar de unha cousa tan densa, profunda e con tanto que comentar, pero bueno, para dar unhas pinceladas chave para a xente que non coñece esta franquía de xogos ou que non coñeces as cosas interesantes para aterrar nelas, pois para falar diso. E xa con isto cedo yo o timón directamente a Lara, e hubo que aquí un pouco de espectador para preguntar cousiñas que non sepa ben, que teña curiosidade, que me vaya descontando. Bueno, pois falar da saga Yakuza, falamos de xogos que levan, pois que xa son un montón, o sea, unha familia que medrou dunha maneira espectacular. A verdad que un crecemento bastante particular para ser unha saga tan xaponesa. Porque, bueno, pues os xogos Yakuza, eso, métense no mundo da Yakuza xaponesa, son os xogos feitos en Xapón e que además reflexan idiosincrasias e formas de ser dos xaponeses dunha forma moi fiel. Entón, tiveron os seus problemiñas para chegar a Occidente e finalmente cando entraron, pois entraron aí con forza e lles deron moita vida. Pois en total falamos de pois un montón de xogos, son 9 xogos da saga principal, 8 spin-offs. Os spin-offs tan variados como levar os personaxes da saga Yakuza ao Xapón feudal, saiu un para PSP, temos o Dead Souls, que no momento este que só había zombies por todas partes, pois tamén fixeron a súa
o seu xogo de zombies, Streets of Kamurocho, que ten xa por aí algún gameplay feito, e os spin-off do Judgment, los Judgment, que son con outro personaxe distinto, pero que tamén están dentro do mundo da Yakuza. Bueno, pois cando falamos destes xogos, pois é que eso son un montón. O seu creador, Toshihiro Nagoshi, traballaba en Sega e el viña de facer realmente un montón de xogos relacionados ca velocidade, como pode ser o Virtua Racing, Daytona USA, o Monkey Ball. El, pois, que ten unha personalidade así bastante particular, quería facer xogos pois, inspirados nas Ninkyo Eiga, que son as películas de Yakuzas. Pois conseguiu que lle deran luz verde para isto, ali comezou a historia, hasta aquí chegamos. Empezaron no 2005, se non digo mal, o primeiro Yakuza, pois até agora. Alguna cousiña que comentar sobre orixes do Yakuza, Ramón? Porque a miña sensación que tamén ven un pouco, veño aquí camisola do Shenmue, non sei se tamén pesa un pouco por aí. Sí, home, lóxicamente que ven de Shenmue, é dicir, Nagoshi estivo traballando en AM2 con Yu Suzuki en Shenmue, lóxicamente decatouse de que aí había algo, aí había unha fórmula que dicía, oes, aquí hai un tema, poder contar historias tochas nun videoxogo ao mesmo tempo que eso, que ti estás interactuando co mundo, que te sumerses nel, que te mergullas aí nesas rúas, que coñeces a xente por a xente que te atopas, etcétera, etcétera. Que pasa? Que Shenmue, lóxicamente, era un xogo excesivamente realista, dende o punto de vista non necesariamente de xogabilidade, que para mí nunca tive problema con eso. É certo que hai xente que sí que lle pode costar máis entrar en Shenmue porque di, aquí os horarios moi lento, faiseme aburrido. Lóxicamente, aí para gustos hai cores. Pero que era a nivel económico facer un xogo tan realista que mesmo tiña a climatoloxía da época, pois en plan, pois nestas datas en Xapón no 80 e pico, pois había este tempo, pois imos tentar replicalo, etcétera, etcétera, pero lógicamente era un nivel de obsesión que non era viable a nivel económico. Nagoshi tirou polo termo intermedio, en plan, coller os mellores elementos de Shenmue e facelos mainstream, por chamarlo de algún xeito, dicir, adaptalos a que sexa eminentemente divertido de xogar en primeira instancia, en segunda instancia ter todo o que tiña Shenmue de este é o teu barrio, estas son as rúas que vas percorrer, estes son os personaxes que te vas a topar, estes son os sitios que podes entrar, as tendas, etcétera, etcétera, por exemplo, eliminando o paso do tempo, por exemplo, en plan, en Shenmue tiñamos paso de tempo, en Yakuza o tempo pasa cando pasa argumentalmente, senón, pois, podes estar xogando 30 horas de noite ou 30 horas de día, que non pasa nada e non pasa o tempo. E precisamente eso penso que a chave do éxito de Yakuza que conseguiron atopar ese equilibrio perfecto entre ser un xogo mega divertidísimo de xogar ao mesmo tempo que logo o argumento dis, buah, que movida, estou dentrísimo. Entón, eso poden conseguir moi poucos xogos, penso eu. É dicir, ese nivel de equilibrio tan perfecto no que funcionan todos os elementos é moi complicado pois chegar a facelo tamén como Yakuza. Tamén é xusto recoñecer, como ben dicía Lara, custoulle entrar, porque, lóxicamente, o primeiro Yakuza, pois, lóxicamente, tiña limitacións técnicas, era o primeiro, etcétera, etcétera. É dicir, ao final, levan, pois, 15 anos, bueno, o sea, algún máis, case 20 anos, a xogo por ano, lóxicamente, iso permitiulles refinar a fórmula, perfeccionar, experimentar, eso, pois, chega o momento actual no que estamos, que xa levamos uns anos en que non hai Yakuza que non sexa sobresaínte, pero xa non a nivel de críticas, senón a nivel de usuarios, cada vez que sai un Yakuza novo, ou un Like a Dragon, bueno, é certo que agora renomearon a saga, que hai que sai unha nova entrega, estamos todos, decir, bueno, eu estou aí dentro primeiro, vale, eu logo 20 anos aí lambendo a batalla cada vez que sai un Kazuma Kiryu novo, pero a día de hoxe xa é un fenómeno social, é dicir, o que vende un Yakuza a nivel internacional a día de hoxe é unha barbaridade, está sendo un referente de cara a novos xogos que se poidan desenvolver ou novas, está inspirando a novos creativos, igual que Shenmue inspirou a un Yakuza, agora Yakuza está a inspirar outros xogos que din, quero ser como Yakuza. Que pasa? Que é difícil ser como Yakuza, porque que Yakuza funcione é totalmente aleatorio, é dicir, non hai un xeito de entender por que funciona eso. Non hai xeito de entendelo, é dicir, eu mesmo chego, porque pásame sempre en todas as entregas de Yakuza, eu chego e digo, esta non lle vou meter agora aquí 80 horas outra vez a un Yakuza ou 100 e pico, nada, vou de relax, vou facer a historia principal, levelear un pouquiño para ir verdadeiramente ben nos xefes, tal e cual, cando me quero dar conta, cando me decato, estou aí xa na hora 103, digo,
bueno, xa rematei os xogos, xa vin os créditos, xa sei como rematei a historia, pero vou ver se fago eso que me quedou pendente por facer e tal. E ao final o que fai Yakuza moi ben eso, é crea un universo. O asunto non é, lógicamente, todo importantísimo, os combates son divertidos, a trama principal é intensa, engánchate un montón e tal e cual, pero sobre todo o que funciona é que hai un universo no que te mergullas dentro, sintes que estás de verdade aí dentro, pasan as entregas e como fan referencias entre unhos entregas e outras, e hai personaxes que repiten, non necesariamente os principais, que eso lógicamente contamos que van volver, pero vas a un cabaret ou vas a unha tenda ou vas ao Poké Circuit ou, bueno, o rollo de Scalestri e tal, volves ver personaxes co que invertiches aí un tempo, ves como evolucionan, como crecen, entón impórtache todo o que pasa nese universo. Entón, eso penso que é a clave fundamental de por que están a funcionar tan ben, porque conseguiron crear un universo no que nos importan todos os personaxes, nos importan o que lles pase, e nos importa incluso a cidade, é dicir, non sei Lara, pero eu cada vez que hai un novo Yakuza, o primeiro que fago é ver como cambiou Kamurocho, en plan, esta tenda pechou, esta abriu, agora isto está en obras. Eu comparto o teu sentimento completamente en todo o que dixeches. Sí, ver evolucionar Kamurocho, sobre todo, eu teño que dicir que o meu primeiro Yakuza foi o 6, porque non sabía nada da saga. Aterrei aí en plan, este é un xogo tal xaponés sobre a Yakuza, vamos alá. E cando rematei o 6 dixen, teño que volver ao principio porque hai moitísima historia que me estou perdendo. Entón, fun ao 0. E claro, o 0 estás na... É unha pasada como recrea o entorno porque é a época da burbuxa xaponesa. Son finales dos 80, en Xapón había un movimento de cartos desaforado, pero é que ves Kamurocho, o sea, que é outro sitio completamente distinto, como en cada xogo vai evolucionando, pois está o barrio chino, desaparece o barrio chino, construen os super mega rascaceos que vas ver xa toda a saga aí plantado, o sea, a evolución de Kamurocho é unha pasada, o mismo pasa con Sotenbori, é unha cousa que foron seguindo en plan como cambio o entorno destas cidades cos anos, nos vamos facer o mesmo. Eso, encontrar personaxes que atopaches no 1 e despois aparecen no 0, pero son personaxes de misións secundarias, pois eso, sí. O do Pocket Circus o dos Scalestri que te atopas no 6 a maior, ou o tipo da secta dos Shori Pipi, que te aparece no 0, Majima desarticula esta secta no 0 e aparece no 6 como un señor arrepentido que está vendo que volveron rescatar esta secta e quere desmantelala. É unha pasada porque eso é o que comenta, el crearon un mundo e ti atopaste a esta xente deste mundo aquí, ali, alá, ao largo do tempo, diferentes épocas, entonces é increíble. Pois, se vos parece, imos fixarnos un pouco, falamos xa un pouco do mundo, de como vai evolucionando un pouco o ambiente ou as cousas que se meten na saga, pero imos meter un pouco cos personaxes, os parece que se prefires, ou paramos un pouco máis en Kamurocho, que ti digas, Lara? Pois se queres empezar un pouco polos personaxes, porque tamén é interesante ver como pasamos de xogar en Kamurocho a expansión do mundo de Yakuza a moitas outras cidades e zonas. Bueno, os personaxes principais co que empezou a saga, pois está Kiryu Kazuma, que é o personaxe principal, que é un Yakuza, que cando empezas no 0 ten 20 aniños, é moi novo, a el criou un membro da Yakuza, era un orfo, e acaba, por suposto, pois entrando ás súas ordes. Todos os xogos van centrados ao redor do mundo do que é a familia Dojima, de feito o apodo de Kiryu, o dragón de Dojima, e a súa realmente é unha historia de preocupación arredor desta familia, de vigilala e protexela, sobre todo nos primeiros Yakuza, todos son tramas super de pelis de gángsters, porque cada xogo ten a súa trama de por sí, pois eso, nos que Kiryu acaba metido dunha forma ou de outra. E a verdade é que todas as historias eso, son unha película en si mesma, e son pelis de acción que son unha pasada. Entón, pois, son historias distintas que vas vendo cambiar, vendo evolucionar, pero cada xogo ten o seu propio tema. E son 100% historias de gángsters, por suposto, centradas no mundo da Yakuza. Sí, de feito, estou me decatando de que, bueno, supoño que os espectadores tamén se decatarían de que Lara e Meiseu non estamos sendo nada obxectivos, é dicir, o noso ton é de paixón pura, de, podemos estar aquí, xa estamos combinando o reloxo da grabación, en plan, non nos vai dar tempo a falar de todo,
que eu penso que eso é unha cosa importantísima esta franquicia, que ti se entras falas dende a paixón, xa che dá igual o rollo de que vese mellor técnicamente, dá igual, é dicir, importache o que estamos a falar. E precisamente o personaxe principales é Kiryu, a min pareceme o personaxe perfecto, porque é unha persoa que está aí por necesidade, é dicir, el pois quedou orfo, eso, pois acollérono, como o acolleron, vese obligado a facer o que lle piden, pero el non está a gusto sendo yakuza. Entón, entra aí outro factor que considero que é fundamental na franquicia e sobre todo no desenvolvemento de personaxe de Kiryu, que é Haruka. É dicir, en Yakuza 1, que, bueno, lógicamente 0 é precuela, pero, bueno, técnicamente saiu máis tarde, saiu entre o 5 e o 6, pero a coña que no primeiro capítulo propiamente, o primeiro que se lanzou, pois Kiryu está aí como non me gusta este mundo, teño que estar porque é o deber que teño con que me salvou a vida, me acolleu, me deu de comer, me educou, etcétera, etcétera, e de repente vese con que a muller que amaba antes de entrar no cárcere durante unha década, pois tivo unha filla mentres tanto, a muller morre e vese obligado a acoller, aí vemos a Harukiña no vídeo, vese obligado a coller, bueno, isto xa é un pouco máis avanzado, está crecidiña, pero colle, penso que ten 7 ou 8 anos cando acolle no Yakuza 1, fala agora un pouco de memoria. Sí. Entón, realmente, a franquicia, a etapa de Kiryu, porque agora estamos a noutra etapa realmente, houve aí, non sei, un cambio de personaxe e tal, logo falaremos de eso, pero a franquicia de base é sobre a paternidade, é dicir, a Yakuza realmente como o factor de fondo, é dicir, todo xira en torno a protexer a esa nena. Entón, por que Kiryu, despois de volver do cárcere, de estar dicindo, mira, metíme aquí no rollo, protexir, realmente non estivo no cárcere porque non fixo nada, simplemente quiso defender unha persoa a que el admiraba moito, que pensaba que era como un irmán para él, e logo resulta que é o xefe final do un porque caese o mundo, etcétera, etcétera. Realmente volvese a meter no hallo en primeira instancia pola súa amada perdida, en segunda instancia por esa nena que é a clave, todos queren ir a por esa nena, é como o eixo principal en torno ao que xiran moitas tramas, el só quere protexela. Ao final do Yakuza 1 deixa a Yakuza, ao comezo de Yakuza 2 ten que volver, porque ten que protexer outra vez, está en perigo moitas cousas en Kamurocho, entre eles pode afectar a Haruka, entón volve a liarse, ao final de Yakuza 2 volve a deixar a Yakuza, ao comezo de Yakuza 3 montou un orfanato para precisamente xente como el, que era orfo, xente como Haruka, que quedara orfa, pois precisamente para acoller a nenos e crialos, que para min esa é a verdadeira trama de Kiryu, en plan, loitar pola xente indefensa, que rollo de os nenos están abandonados, precisan axuda, eu monto orfanato, coido deles, educos, tento afastalos, de feito montado lonxe de Tokio, montado aí nunha esquiniña, en torno a frente dunha praia, e en plan todo bucólico, para que estean o máis protegidos posibles os nenos. Pero que pasa? Ameaza un orfanato? Pois alá que volve a pegarse con quen haxa que pegarse. E así un pouco o bucle, dicir, el sempre acaba volvendo porque ten que defender o que máis lle importa, o que máis importa son os seus nenos. E de feito, a partir do 4, directamente 5, 6, 7, 8 realmente, Kiryu desaparecendo, en plan, mentres eu exista, os meus nenos en perigo, Haruka está en perigo, vou desaparecer, e dende fora, dende lonxe, agochado, con nomes falsos por aí perdido, vou seguir protexendo e defendendo a miña familia. E bueno, eu estou dentrísimo desa trama, é dicir, a min, que logo, claro, pues, está a trama propiamente de Yakuza con esas intrigas, en plan, pues entran as tríadas chinesas, entran aquí dobles traicións, en plan, pues este parecía que era bo, pero en realidad estaban ganando outro, que outro tiña unha trama con non sei que, en plan, como dicía Rafael Aznar, que tamén é moi fan da franquicia, el xoga cunha libretiña, anotando os datos, enlazando quen é quen con cada quen, porque ao final hai moitísimos personaxes. É realista, porque ao final o cine de Yakuza é así, é dicir, é de pues, emular a Yakuza real e ao final é, claro, familias con organigramas, enfrentamentos, todo isto. E todo iso que é realmente algo que a min, personalmente, non son especialmente fan de tramas políticas moi complicadas. É dicir, a min, por exemplo, Juego de Tronos gústame, pero con calma, ¿sabes? En plan, así entre
se comezamos a meter aí 70.000 familias e tal, xa estou un pouco fora, en plan quen era, pero en Yakuza sí me meten porque como si me interesa esa relación entre Haruka e Kiryu, en plan, ese papel de protector, de pai que loita por ser o mellor pai posible, a pesar de que ten todos os defectos do mundo, porque está metido no peor do mundo para ser pai, segue ainda así a loitar pola súa familia e tal. Entón, interésame de repente todo o que lle pasa, todas esas intrigas e tal, por en plan, vale, como voy a afectar isto a miña Harukiña? Eu que non quero que a esta nena lle pase nada. Entón, cal é o inimigo? Ese mal, toscamos. E ao final, eso, son tan... A parte peliculeira, imos chamalo así, de Yakuza, a parte dramática, a parte cinematográfica, das secuencias de vídeo, dos diálogos, etcétera, etcétera, é tan peli de Yakuzas ben feita que ao final Takeshi Kitano, que é un dos actores xaponeses emblemáticos do cine de Yakuzas, pois en Yakuza 6 directamente é un personaxe. Directamente... Non o sabías, Iago? Pois no. É personaxe de Yakuza, do Yakuza 6. Ao final chega o momento no que o cine de Yakuza trasládase aos xogos de Yakuza. É como... todo ben, é dicir, o máximo exponente que podes atopar de dicir que estaban a facer ben as cousas cando actores de renome de décadas baixan a un medio como é o videoxogo, que en principio moitas veces os actores denostan o videoxogo porque din, é outro rollo, captura de movimento, non sei que tal, e os actores de Yakuza din, me paga a pena estar aí porque é unha trama digna da miña presencia. Bueno, é que no, Takeshi Kitano porque é o que máis coñecemos aquí en Occidente, pero é que hai un montón de actores das pelis de Yakuzas que salen neste xogo. O sea, moitísima xente, é unha pasada. Non sei se quede... Claro, igual estamos falando de personaxe protagonista. Non sei se hai un vilán en particular que resalte por aí, que diga, eu quedo-me con este, pero me imagino que habrá moitos, porque igual non aguantan todos vivos dun para outro, como Kiryu. Estou supoñendo, non estou sen entrar en spoilers específicos. Pero bueno, eu hai un que teño, que eu creo que aparecen varios e demais, pero non sei, prefiro que vos moedes primeiro vos con vilán, eu creo que vais a ir. Pois a verdade é que teño moitos que andan por aí. O que pasa é que sempre teño o rollo de que os personaxes principais da saga Yakuza son tan brillantes que ao final a veces pásame que os villanos finais quedanme como en plan, ti non eres o importante nesta historia, o sea, que vamos chegar ao fondo, vamos pasar por riba de ti, pero que quizás máis a trama a veces engánchame moito máis que o villano final. Pero gustoume moito no 6 Somella, gustaba moito o personaxe de Somella porque era como alguén moi cruel de principio, moi frío e tal, e ao final ten esta cousa que pasa moito na saga de Yakuza, que todo o mundo ten un honor personal, aínda que este un pouco pervertido, e ao final pois descubres moitas cousas del ten o seu momento de heroísmo. Gustoume moito ese personaxe, ese villano, pero, por exemplo, hai personaxes como pode ser do Kiwami 1, que son os outros membros da Yakuza que están ao redor da familia do Jima, que sempre me pareceron super bestias esos personaxes, con moita personalidade, que moitos desos son actores, como pode ser Kuze, cousas, todos os do redor. E a verdade é que, además, tes un problema na Yakuza que moitos dos villanos de algúns xogos acaban sendo os teus aliados nos xogos seguintes. Entonces hai unha fluctuación aí de ben e mal que é moi borrosa nestos xogos, o sea, non existe, é unha liña moi difusa, e máis ben os intereses de un os intereses de outro. E entonces eso convirte tamén os personaxes en algo moi dinámico e que é un pouco difícil a veces seguir ese ritmo, ou polo menos a mí me pasa isto. No, pero é que é realista eso, é dicir, ao final é como di Yoko Taro para os seus xogos, para os Nier Drakengard, que ao final é rollo de no mundo real non existe o ben e o mal así tan polarizados como estamos igual acostumados en cine ou noutros xogos, en plan o inimigo é un demo, o rei do inferno, tal e cual, vale, pero no mundo real o que tes pode ser eso, choques de intereses. Ao final, cada quen loita non por mala fe, non porque a xente diga imos a facer dano a Haruka porque sí, non, pois igual precisas a Haruka para acceder a 10.000 millóns de yens ou o que sexa, sabes, en plan choque de intereses en máis. Ao final, todo o mundo fai o que cree que ten que facer, sempre fan o que consideran que é mellor
para eles, para os seus intereses, para o seu grupo, ou mesmamente hai incluso malos en Yakuza, en outras franquicias que pensan que están facendo o mellor para o mundo en xeral, o que pasa que están cegados coa súa visión e non son conscientes de que realmente están a rompelo todo. Entón, o que pasa con Yakuza é eso, que cando te enfrentas a alguén é porque os intereses chocan. Non porque haxa maldade, non porque haxa mala fe, senón porque, sinxelamente, nese momento ti queres unha cousa, outro personaxe precisa outra cousa, eso leva ao conflito inevitable, porque ao final, falando entendes a xente, pero cando estamos aquí a este nivel de primeira instancia, son yakuzas, son xente violenta de base, son xente coa que se pode razoar, pero logo desfrurarse, é dicir, en toda a franquicia, en plan, imos falar, vale, primeiro nos pegamos, hai un combate de 10 minutos, e logo xa todos tirados ensangrentados así no chan, falamos e divagamos. Eu penso que o inimigo que se refire Yago seguramente é esa Majima, Koro Majima, o que estamos vendo aquí no vídeo, pero que Majima non é inimigo para nada. É unha forza do caos para min, Majima. Majima levántase pola mañá, tira dados e di, hoxe que vou facer? Hoxe vou liar con este, mañá líame con este outro. Majima vai totalmente o show. Ten unha relación realmente de bromance con Kiryu, realmente adora a Kiryu, quérense moitísimo e matan un polo outro, literalmente. É o meu personaxe preferido, o sea, eu adoro a Majima. Unha vez, recordo que lendo sobre o personaxe, sobre todo cando xogas con Majima no Zero, tes a oportunidade de xogar con Majima é moi distinto, é unha persona super contenida, ten os seus momentos así extraños, pero a personalidade é totalmente distinta. De repente a Majima pasalle algo e aparece este personaxe que temos agora que é eso, é a forza do caos. O sea, eu veño aquí a facer o que me dé a gana e vou tirar por diante todo o que me aparezca. E recordo que moita xente di que Majima está tolo, e recordo os creadores decir, Majima non está tolo, Majima está solto. Non ten ningún tipo de restriccións, o sea, que poden ter outra persona. No, ele eso, o que pois comentaba Ramón. Eu fago o que quero cando quero, o sea, si Kiryu sae do cárcere, estás moi oxidado, entón eu vou facer que recuperes as túas habilidades de combate. E como vou facer? Acosándote pola cidade, aparecendo en cada esquina en lugares insospeitados para que nos metamos unha paliza. E así continuamente, ou cando hai un momento en que Majima deixa a Yakuza, porque, de feito, isto aparece cando é no 6, en plan de, non queremos que, os Dojima non queren que volvas, o clan Toyo, porque eres moi difícil de controlar. O sea, isto se di no xogo, en plan de, Majima é demasiado difícil de controlar, de feito, o apodo que ten é o can loco, entonces non o queremos por aquí. E Majima nun momento decide, pois vou montar unha constructora, que por outra parte é un negocio moi habitual na Yakuza. Pero é como, entonces Majima sale todo ese xogo cun casco posto na cabeza. É así, o sea, é a loucura en estado puro, a estar solto, ou facer o que lle dé a gana. E aparte, o actor de dobraxe que lle pon a voz fai un traballo espectacular en xaponés, o sea, é unha cousa increíble, e para mí é o meu personaxe preferido. A verdade é que a tolemia de Majima é unha cousa espectacular. Eu como preferido teño a Kiryu, na verdade, non me escondo. De feito, bueno, comentamos antes por riba un pouco, pero no 7 hai un cambio de personaxe, porque o 6 ten un final perfectísimo, non sei por que o tocaron, non sei que será perfecto. Pechaba un pouco esa trama de Kiryu e Haruka, no 7 hai un novo personaxe, cunha nova trama, etcétera, etcétera. Eu non sei que ia dicir con isto. Isto levame algo, pero leíme polo camiño. Bueno, a cuestión que... xa sei, que mesmo con cambio de personaxe e tal, eu sigo pensando en plan, pero onde está Kiryu? Sabes, en plan, como que o preciso, boto en falta, é un personaxe que logo ten os seus cameos, aparece máis, menos, logo no 8 é como protagonista. A mí pasaba no 8 que... mira que me gusta outro personaxe novo, Ichiban Kasuga, que encántame, pero no 8 era como as partes de Kiryu metíalle horas aí, estaba dentrísimo, as partes de Kasuga era como a ver se acaba pronto para volver con Kiryu, sabes? Entón, bueno, aí son totalmente de Kiryu, pero Majima é un personaxazo bestial. É dicir, seguramente é esa dos mellores escritos da franquicia, dos mellores escritos da historia do videoxogo.
Que claro, a ti porque comezaches nos 6 que son un pouco tolemia, eso como... Sí. Pero é que eu teño que dicilo, eu cheguei a saga Yakuza sen saber nada. Entón, cando empecé a xogar o xogo, dixen, que está pasando aquí? O sea, eu non recordo rirme a carcaxada limpa xogando un xogo como momentos que tuven co Yakuza. Entonces, para min, era co Yakuza 6, era todo novo. Era todo, non sei, que estou pasando, isto que é? E despois foi en plan de, moi ben, chegou a pandemia, e dixen, botar na casa, vamos alá. E na pandemia xoguei o 0, o Kiwami 1 e o Kiwami 2. O sea, tuve empacho total, pero que non podía parar de xogar. O sea, estaba pasando tan ben que non podía parar de xogar. Entón, claro, cando pasei do 6, que Majima non sabe o final, pasou en mente, e despois fomos po 0, foi como, ostras, este personaxe é increíble. E despois sigue aparecendo no 1, 2, entón foi, sí. Claro, pero eu que era ao revés, que ti coñeciches a Majima antes do que deberías, que refírome, que os demais, o sea, os máis, bueno, hai moitísima xente empezou polo 0, pero diciros que comezamos no seu momento en Play 2 e tal, é rollo de que para Majima nos era esa forza desatada do caos, que tocaba o grelo cada 2x3 ali, e de repente chegas ao 0 e coñeces o Majima real, entendes a súa historia, ves por que chegou a ser como é. Eso, xuro que desgarra por dentro, sabes? É como... Vemos un pouco mesmo, en plan preconcepcións. Ti tiñas unha imaxe de Majima, igual pois como Iago, pensando este ten que ser o malo, sempre está pegándose con Kiryu en todos os xogos, en todos os vídeos que ves están zurrándose. Entón, claro, ti tes con esa preconcepción de Majima é o inimigo, é malo, e ten maldade, ten tal, e de repente entendes a Majima e como destrózate por dentro. E ao final é o que dicías ti, en plan, ese rollo de caos, porque ten que serlo, porque gustalle ser así, pero eu penso que ni siquiera lle gusta ser así, senón que é o escudo que ten, logo de todo o que lle pasa no 0, é como o escudo que desenvolve, en plan, así a xente non me volve a facer dano. Que pasa? Que logo pasa, por exemplo, no 6, cando aparece Majima, serio e triste, porque pasou algo, que tampouco imos aquí spoilear máis da conta, pasa algo que el pensa que pasou, ves a Majima serio, cando ten que estar serio, cando está triste, ten que estar triste, ainda por moita fachada que teña, por moito escudo, por moita tolemia que lle bote, etcétera, as cousas seguen a afectarlle porque segue sendo unha persoa, e para min eso xa te digo, para min é que velo a Majima, porque además eso, xogas con el no 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, está de secundario, pegaste con él, velo por aí, pero chegas a entendelo igual, visualízalo, é como unha constante que ti dis, aquí está, xa chega un momento no que dis, aquí estás a finxir, aquí estás de verdade de pasalo ben, etcétera. Eso, moi poucos personaxes, a min personalmente, moi poucos personaxes me chegaron a transmitir tanto como Majima, mérito tamén do actor, lógicamente. E tamén na película de Imase Real, na película de Imase Real de Takashi Miike, o actor que fai de Majima, é desternillante, faino tan ben, é que é maior. Nada, claro, isto ten xa un pouco lectura de como ves as de Star Wars, en que orde as ves? Pois mira, Lara tamén ten a versión de ir por orde cronolóxico e outros por orden de saída, tal, bueno, en fin. Falabades xa da nova personaxe que está agora instaurada nos últimos, xa desde que se rebautizou a saga Like a Dragon, por lo menos a nivel global. Se queredes falar un pouco de Ichiban, que eu tamén xa coñezo un pouco máis, é un pouco que vibras vos trae, e logo xa nos metemos tema Kamurocho, combates, mecánicas, minixogos, en fin, que temos moito por aí. Pois isto deixo bola vos, porque eu ainda non cheguei, ainda non me sentei a xogar con Ichiban, así que todo para vos. Ai, Lara, non estás preparada para Yakuza 8. Non estás preparada, entón. No, eu, a ver, por comentario rápido, aparte fiando co de Goro Majima, claro, eu meu primeiro e único ao que lle metín as horas foi o 7, o que aquí xa foi o Yakuza Like a Dragon, que foi un pouco tamén o cambio de nome e tal. E tamén a miña sensación foi, isto é como Shenmue, pero como se fose Goro Majima. O sea, como se estivese solto a nivel de eso, de chistes, de humor e de todo isto, teño esta posibilidade de inspeccionar o mundo con detalle e tal. Le dado Shenmue, pero logo co xiro neste caso do RPG por turnos que tiña tal, pero bueno, falamente máis de Ichiban, porque aparte dixo xogache o 8 que eu ainda teño aí pendente, é un pouco que che parece a personaxe de Ichiban que agora vira por aí. A ver, Ichiban fixeron moi ben desde o punto de vista de que fixeron totalmente antítese de Kiryu,
Kiryu é un tío moi serio, moi sobrepreocupado, está sempre excesivamente preocupado. O que dicíamos antes, el quere protexer a súa familia, pasou épocas no cárcere por asumir a culpa de outra xente para que logo esa xente lle traizoe, unha persoa que quedou orfa, etcétera, etcétera, que a súa visión do mundo é estar agradecido aos demais, axudar os demais, axudar como el lle axudaron a todo o mundo, e vive sempre co ceño fruncido, Kiryu. Logo, sí, obviamente nos xogos hai momentos de desenfreno no que Kiryu parece que o pasa máis ou menos ben, ou ten aí momentos máis de bailar ou de karaoke e tal, pero ainda así o seu semblante, a súa actitude sempre é moi seria. Que temos con Ichiban? Actitude totalmente oposta. Ichiban tamén quedou orfo, tamén foi acollido por yakuzas, tamén se criou pois realmente en prostíbulos, etcétera, etcétera. E ten unha actitude mega positiva. Ichiban é felicidade, desborda carisma, está sempre cun sorriso, está sempre facendo bromas, está sempre alegre, é dicir, en 2 xogos nos que saiu Ichiban, pese a que lle pasa de todo, pese a que lle pasan barbaridades, que pues eso, traizóns, que o rexeitan mulleres, en dicir, pode lle pasar o peor do mundo, el non perde nunca a súa felicidade. As 2 ou 3 veces que perde a compostura e se cabrea, está iracundo e tal, é como, guau, cuidado, que aquí a cousa púxose moi seria, conseguiron enfadar a Ichiban. Bueno, que realmente estamos a falar de todos os personaxes con moito cariño, pero realmente todos os personaxes de todos os yakuzas con Kiryu e con Ichiban son disfuncionais. É dicir, son xente con moitísimas taras, moitísimos problemas, que, bueno, dito de disfuncionais non dende un ton negativo, senón que, sinceramente, a vida fixos así, é dicir, a vida levounos por traumas, por pasalo mal, e, por exemplo, o feito de que Kiryu sexa combates en tempo real, en terceira persoa, etcétera, etcétera, e que Ichiban pase a ser combates por turnos, é parte do trauma de Ichiban. É dicir, Ichiban, cando estaba orfo, coitado, eso non era prostíbulo, era un soap Soapland, sí. Un soapland destes, non sei exactamente como se traduciría, pero bueno. Pero bueno, o que facía el era directamente estar todo día, mañá, tarde, noite, xogando a Dragon Quest. Que ademais isto pediron permiso de Sega a Yuji para poder empregar o nome de Dragon Quest na franquicia, e dixo pa diante. Entón, como el vive obsesionado con Dragon Quest porque foi o que lle salvou a vida, foi o que lle deu ese ánimo, foi o que lle deu creerse que un mundo máis feliz ou mellor é posible cando nos seus peores momentos da infancia, entón chega a etapa adulta, el ve todo como se fose Dragon Quest. Entón, por que hai combates por turnos? Porque el imagina que el é un heroe, visualízase como heroe de Dragon Quest e visualiza que todos os inimigos, básicamente, ten que enfrentarse a eles como en Dragon Quest. De feito, hai unha imaxe brutal cando chega a Millennium Tower, a esa torre que comentaba antes Lara, que construían aí no medio de Kamurocho. El visualiza, que só ve el, é maravilloso, porque o propio xogo ten esa coña meta no cal ves os protagonistas en plan heroes aí en plan con armaduras, tal, como visualiza Ichiban, e a xente pasando ao redor e dicindo que fan estes parvos, porque están vestidos normal, cun trozo de madeira, el visualiza así con unha espada e en realidad ten un anaco de madeira ou unha escoba ou que es esa. Esa Millennium Tower, por exemplo, el vea como un castillo, como un castelo, como a base do inimigo final, co ceo gris, con lóstregos e tal e cual, cando en realidade non está a pasar nada deso. Precisamente eso, a viaxe de Ichiban gustame moito porque é catártica para o personaxe, é o seu xeito de afrontar os seus traumas, de tentar ser mellor a pesar de todo, como ve o mundo, pois, con esa distorsión derivada de telo pasado mal durante décadas. Para mí, xa te digo, un personaxe maravilloso, o que pasa que, claro, ten esa pega, ese peso enorme que é, claro, pero cantos xogos hai de Kiryu? Nós temos ese cariño a Kiryu, a Majima, a Harukiña e toda esta xente. De repente metes outro personaxe no mesmo mundo, na mesma ambientación, a ver, meten cidades novas, cambian o sistema de combate, é dicir, tentan diferenciar lo suficiente para que desconectes, pero ao mesmo tempo é imposible estar nesas rúas e non lembrarte de Kiryu. Entón, ese é o gran peso que ten, ese é un problema que ten para min no Yakuza 8, feito de que para teña claramente preferencia por un dos dous personaxes. Querendo moito a Ichiban, parece un personaxe excelente, pero sempre vai estar a sombra de Kiryu, ou polo menos a día de hoxe no que estamos a falar 10 xogos de Kiryu, 2 de Ichiban, o cal deses dous un día por riba compartido con Kiryu. Entón, ten que crecer aínda, ten que crecer.
tamén che digo que eu penso que a historia de Ichiban estaba pensada para o 7. En plan, o 7 ten a historia completa de Ichiban. Eu penso que non daba para máis. De feito, o comezo do 8 pareceme un calzador bastante gordo, porque é como... Bueno, claro, se non xogastes non me podes seguir, pero para mí o comezo do 8 é como... Estaba todo ben pechado e sacamos unha excusa bastante metida con calzador para volver a abrilo. Eso que déxame como... Claro, pero en cambio temos o contido descargable ese de Kiryu no medio entre o 7 e o 8, que a trama tiña máis sentido, sabes? Tiña, o sea, é dicir, como que a trama de Kiryu ainda ten sentido que continúe, pero de Ichiban volver a abrir non me tiña tanto sentido. Ao final, bueno, claro, estamos a falar dun xogo de dúcias de horas, ao final, pois, acaba tendo todo sentido, explicando máis ou menos ben, pero bueno, que notase ata certo punto que estaba pensado como xogo experimental, a ver que tal, que pasa, que logo triunfou, vendeu o invendible máis, pois lógicamente dixeron, imos seguir con este personaje, non imos sacrificarlo así como así. Bueno, a ver como evoluciona. Eu teño curiosidade por ver como evoluciona e sobre todo por ver como tratan ese trauma de Dragon Quest, porque ao final é un trauma que xa afrontou, entón cada vez ten menos sentido que siga sendo combates por turnos. Sí, bueno, se vos parece, como estamos xa, bueno, imos ir xa dando aí a reta final, pero non quedan cousiñas a falar, por exemplo, a ambientación dos combates xa tocamos aquí un pouquiño, por lo menos falamos da diferencia entre os anteriores ao 7 e estes. Se queres falamos un pouco de Kamurocho, non sei se... Bueno, Lara, tira ti por onde te apeteza tal, logo xemos... Bueno, de isto xa falamos un pouco nun dos podcasts nos de turismo e videoxogos, que a excepcional recreación que fai o Yakuza dos entornos nos que se sucede o xogo é increíblemente fiel ata o punto de eso de que teñen restaurantes ou tendas que existen na localización real, aínda que eles se cambian o nome os barrios nos que están, pois Kamurocho está basado no Kabukicho de Tokio, no barrio roxo. Entón, é tal cual, quero dicir, a distribución das rúas, algúns restaurantes, tendas que te podes encontrar en certos lugares. Eu, cando estuve en Kabukicho, localizaba os sitios gracias ao Yakuza. Entón, pareceume un detalle increíble, o sea, no lugar no que se suceden todos os feitos. Empezamos por Kamurocho, que como eso, o punto de referencia da saga de Kiryu, aí pasa de todo, pero foi un mundo que se foi extendendo, pois saltaron a Osaka con Sotenbori, nos seguintes 3, 4 e 5 aparecen outras cidades xaponesas, despois pasamos a Yokohama no 7, aparece tamén nos 6, por exemplo, un pobo pequeniño que existe en realidad, que é Onomichi, que está cerca de Hiroshima. Todo isto, aínda que sexa a mellor ou menor escala, cun detalle increíble, o sea, é mallao. Entón, sempre me chamou moitísimo a atención pois eso, esa atención ao detalle dos entornos do Yakuza que realmente che permitían facer turismo totalmente, o sea... Sí, ademais é unha atención ao detalle obsesiva. Notase tamén que aí seguramente paguen o xogo, seguramente con toda a publicidade que hai, porque logo ti vas a unha tenda e tamén mercas marcas reais, coa foto da botella de champaña ou a foto do refresco, e a tenda Don Quijote, sabes? En plan, obviamente eso é publicidade pagada que ao final se retroalimenta e ao final é parte da fermosura de Yakuza, porque ao final, o que dicíamos, crea un mundo, pero un mundo tan crible que está baseado no real, e dicir, pode recoñecer as cousas. Eso notase tamén pois no que é todo o que te rodea. É dicir, estamos a falar da trama principal, dos personaxes principais, etcétera, pero ti vas pola rúa tranquilamente e de repente salta un evento. De repente iniciaches unha historia secundaria que non implica falar con alguén nun sitio, que sinceramente vas por unha rúa nun momento determinado, pasa algo diante túa e tes que actuar. Esa é a masia, que ao final tes tamén dúcias, penso que son como 50 ou 60 historias secundarias por xogo, que todas elas son recreación da realidade tamén. O que falabas antes, Lara, da secta, as tramas da secta, que son historias secundarias, e é fundamental, en plan, que o problema que teñen coas sectas en Xapón, recreado aí, visualizado a partir de distintos xogos, como evolucionou, en plan, pois nos 70 era así, nos 2000 está este tipo de secta, as tramas de rapazas vendendo as súas bragas ali na zona, no barrio dos hotéis, mesmamente, claro, que tamén moitas veces hai xente que se queda con rollo de pero os Yakuza nos trailers vese que vas aí de cabarés, hai mulleres aí prostituídas, tal e cual,
pero que mesmo neso, se é certo que eso existe, eso está, pero tamén, a ver, estamos a falar dun xogo xaponés sobre Yakuza, lóxicamente aí esa mal uso da sexualidade, ese machismo imperante que é fundamental, porque está recreando a sociedade como é. O Yakuza sí que vive aí un pouco nese equilibrio entre plasmo esto porque está aí, existe, e lóxicamente Kiryu vai a ir a un teléfono erótico a chamar ou vai ir a ver vídeos eróticos nesta tenda porque pasaría no mundo real, porque é o que hai, pero ao mesmo tempo fante pensar. A min pareceme, deume unha labazada bestial, non sei se tío chegaches a ver, Lara, pero penso que foi no Kiwami 1, penso, igual foi no 0, pero penso que no Kiwami 1, que ti, pois, cando vas aos cabarés, podes falar coas rapazas, ir gañando a relación con elas, que che vayan collendo cariño, tal e cual. E cando chegan ao punto de collerte cariño, comezan a falar dos seus problemas, comezan a contar a súa historia, profundizas nelas, e de repente esa muller que tiñas como obxecto, que ibas aí por estar con ela, jaja, jiji, bebemos unhas copas, tal e cual, de repente, o xogo fai que sexas consciente de que é unha persoa que ten os seus problemas, e a min en concreto unha da rapaza esta de cabaret que resulta que era lesbiana, e tiña que ocultalo, porque se non perdía o traballo, se non a súa familia repudiaba, etcétera, etcétera, pois foi unha cosa que me abriu moitísimos ollos a mí personalmente, sabes? En plan, claro, é dicir, o xogo final aproveita, ten ese gancho en plan, mira, jaja, hai sexualidade, ven, pica o cebo, e logo faite pensar, dacha a labazada de en plan, pero biches, era unha persoa, ten problemas, e agora ti, como Kiryu, vas a axudar a esa persoa a resolver o seu problema e que poida ser feliz coa súa parella, inda que sexa unha muller en Xapón, con todo no mundo Yakuza, con todo mal visto que podía estar iso, vas a loitar por ela, vas a defendela e vas a loitar pola súa felicidade. E ao final, son eses mensaxes que deixa Yakuza aquí a colá, que o fan especial, que o fan diferente, porque ao final é moi sinxelo deixarse levar polo tráiler, que ao final os trailers van ser o máis espectacular, vai haber explosións, vai haber barbaridades, que é certo tamén que aí no aspecto de combate, pois a franquicia tamén vai increscendo de barbaridades, en plan, comezamos combates de barrio, ao final acabamos submarinos contra, sabes, aí rollo Fast and Furious, sabes, en plan, cada vez a ver que nova locura se nos ocurre aquí meter. Unha cigala, invocación. Todo o mensaxe. Ao final esas que perduren é maravilloso porque faite baixar a garda e logo rompe todas as expectativas, deixache o corazón quente. A mí, por lo menos, nos deixame o corazón quente. Sí, eso sí que é verdade. Sí que ten unha cousa que os Yakuza son moi fiéis en mostrar esa parte humana, pero moi oscura, do que é o mundo do ocio nocturno, ao final o que está completamente conectado a Yakuza. Non só o desa rapaza que é lesbiana, a min chamoume máis a atención, en outro Yakuza, ahora non recordo en cal, que tamén pois, vas a cabarets e acabas, pois eso, tendo unha amistade con unha das rapazas, e esta aproveitan para explicarte como é a vida destas mulleres. Por exemplo, que lles obligan a ter citas fora do cabaret con clientes, unha cantidad de citas á semana. Ou, sabes, sí, enséñanche isto, pero tamén vouche enseñar por todo o que teñen que pasar e as cousas que teñen que aguantar, ou tamén son moi abertos co tráfico de personas. Quero dicir, ao final no 0, o que lle pasa a rapaza que ten que protexer Majima, o que lle pasou, o motivo polo que está cega, é terrible. O sea, secuestrou unha organización que de trata de blancas que secuestra mulleres e tiverna encerrada nunha xaula. O sea, contan moitas cousas, sí que é verdad que se aproveitan delas tamén de moitas maneiras, pero sí que sacan adiante todas estas problemas humanos que hai no mundo da noite. E a verdade é que nesos son bastante directos. Non vouche falar desto, pero tamén che vou falar desto, o sea, un pouco de todo. Eso, a verdade é que fan moi ben. Se vos veces, sei que estamos tocando tamén un pouco esas, dicía Ramón, 50, 60 historias secundarias que igual hai en cada xogo. Se queres paramos algunhas delas que tiñan 6 seleccionadas, Lara, e tamén... Sí, bueno, eu colle unhas poucas por aí. Para mí as misións secundarias son a alma deste xogo, o sea, porque é verdade que a historia principal é moi espectacular, pero é que é o que comenta Ramón, hai miles de misións secundarias e cada unha é espectacular en sí mesma. Esta cousa máis sinxela, o sea, cantos xogos hai deste tipo que teñen moitísimas misións secundarias que non me aportan nada ou que non teñen ningún sentido, que son misións destas que decimos do rol de faime recados. Pero é que no Yakuza realmente cada mínima misión
ten a súa chicha. Por exemplo, nesta que estamos vendo agora, un cat café, porque é outra cousa, parece reflexada a sociedade xaponesa e as súas particulares, a súa idiosincrasia, vamos, moitísimo. E os cat café, que son unha cousa ali, pois hai un boom, vale, hai moitísimos, e tes este home que ten que pechar o cat café porque se lle escaparon todos os gatos. Entonces, a túa misión é ir pola cidade apañando nos gatos que atopes para devolverlos a este home, que ao final, pois, agrececho moitísimo, e aí tes os gatos alabando a Kiryu, porque a Kiryu se lle pega todo, os nenos, os gatos, se lle pega todo, e aí están mirando pa Kiryu, o sea, en plan, por favor, quédate e fai nos mimos. Que diste, este é un xogo, claro, ti cando ves diste, pero este é un xogo super violento e tal, sí, e tamén pasan estas cousas. Ou que, por exemplo, vayas a xogar o Scalestri cos nenos, que además é unha cousa moi típica. Kiryu, que se mete nunha cousa a xogar cos nenos. O sea, que además é curioso porque Kiryu, no seu aspecto físico, é moi claro que pertenece ou perteneceu a Yakuza. Quero dicir, a forma en que se viste, a forma en que se peina, a forma en que fala, é moi obvio. Entonces, calquera adulto xaponés marcaría moito as distancias con esta persona, porque sabe de onde ven. É como que os nenos non teñen ese filtro. Entonces, interactúan moitísimo con Kiryu dunha forma supernatural, el con toda a súa seriedade do mundo, e ao final, pois, é unha cousa que me fai moitísima gracia. Eso, tes unha misión que é xogar ao Scalestri, e ir mellorando os teus cochiños para que teñan mellor estabilidade, vayan máis rápido, teñan colores máis chulos, en pistas cada vez máis complicadas, aí ca pasión que caracteriza a Kiryu. E diste, que estou facendo? E aquí estás, o sea, aliada co xogo de Scalestri. Pareceme unha cousa super graciosa. Ou, no 6, pois, os xaponeses encantan as mascotas, entonces Kiryu acaba aceptando un traballo de facer de mascota, no que se ten que pôr un traxe ridículo e ten que facer posturas para sacarse fotos, porque é para promocionar a vila de Onomichi, pois cara ao resto de Xapón. É unha cousa... Non se te volve. Sí, volve. Onomichio. E no, iso tamén volve. Pois aí, os que vedes, aí tedes a Kiryu cun traxe ridículo, que é unha cabeza dunha mandarina, cun plato de ramen de sombreiro, vestido... un pouco, para que non o este vendo, un pouco naranjito mal. Xa sendo naranjito igual un nivel... E además, agora estánche explicando por que leva esa roupa. En plan, de as botas de pescador, porque este é unha aldea nos que vamos a pescar, e a riñonera co peixe, e despois está aquí facendo poses. Además, é que nun momento dado aparecenche uns tipos que se veñen a meter contigo e cuns nenos que están aí facéndose fotos contigo, e que faz? Co teu traxe de Onomichi pejas unha paliza aos tipos estes. Entonces, é que me parecen graciosísimas, miles, eu que sei, no Yakuza 0, ir a discoteca a bailar, o sea, que tes competicións con outros bailaríns, é super divertido, ir ao karaoke, que xa falamos tamén nun dos de bandas sonoras, que está super ben feito o xogo de karaoke, o sea, as cancións son brutais. Entón, son todas estas pequenas cousas que son máis horas e máis horas no xogo, pero que son tan divertidas, algunhas dramáticas, pero con referencias. No 6 hai un personaxe no que tes un minixogo, que ese personaxe fai referencia ao anime a outros animes, a de Your Name, e outros animes, a chica que saltaba a través do tempo. O sea, en plan, o sea, meta referencias aquí que están, vamos topar a cabeza. É continuo, o sea, non para eu que xogo moitísimo a xogos de rol, non hai ningún xogo que teña o cuidado nas misións secundarias e o mimo que ten a saga Yakuza. E ademais, hai dúas cousas aí que quero engadir. A primeira é como están integradas todas as cousas secundarias, porque, pues, echas un exemplo, polo xeral en cada entrega hai como 2 ou 3 xogos secundarios, xestión inmobiliaria, levar un equipo de béisbol, en plan, cousas que son totalmente dinámicas de xogo diferente, que tío cortas, igual son 15 horas de xogo, podrían venderlo como xogo aparte, totalmente. Como están integradas na trama, que de feito houve un tuit aí atrás, hai uns meses, que se fixo viral, que o pavo dicía no tuit, en plan, non volvo pasar unha cinemática. Entón, o rollo de no 7 está xusto
Ichiban Kasuga contra un inimigo, hai un mafioso rival, música dramática, o pavo hai un vello apuntándolle cunha pistola, tal, voute matar, tal, non sei que, o pavo omite a escena, e a continuación están nunha batalla de cards, xogando os cards o Ichiban e o vello este. Entón, claro, ese rollo están tan integrados na trama que na propia trama da Yakuza de repente tes o minisogo aí no medio que entra finísimo. E sobre todo, o que funciona moi ben é que están perfectamente entrelazados entre sí para que a nivel de xogo teñas ese ánimo de facelo todo. Por exemplo, Yakuza 0. Ten Yakuza 0, vas aos recreativos a xogar un Virtua Fighter, sube o carisma, co carisma podes facer mellor outro minixogo, non me acordo como era a combinación, pero bueno, podes facer mellor outro minixogo de xogar o béisbol, co cal mellora a precisión, coa precisión vas a bolera, xogas os bolos, chegas ao final do torneo de bolos, danche de premio unha galiña, e logo esa galiña no xogo inmobiliario é o mellor asente inmobiliario que tes. Tipo esa galiña resentar os teus edificios, esa galiña xerache millóns de pasta, millóns de yens a galiña, e logo eses millóns de yens podenos invertir en subir de nivel o teu personaxe. Ao final, que pasa? Que todo está entrelazado e para facelo mellor neste sitio tens que facelo mellor noutro, por exemplo, nos canestri que comentabas de conseguir pezas, pois hai pezas que consigues completando historias secundarias. Sí. E ao final todo está todo tan vinculado, todo tan entrelazado que acabas facendo todo só porque todo ten sentido facelo todo. E a min eso pareceme que é o que funciona tamén, de que te acabes enganchando 50 horas, que chegues e digas, non vou volver xogar a Virtua Fighter 2 ou non vou volver xogar a Fighting Vipers, si o vas volver a facer, porque vas ter beneficios por facelo. E ao final acabas sendo eso, unha experiencia no que todo está tan cuidado, cada máis pequena esquiniña do xogo está tan medida que tes que aproveitala, porque vai pagar a pena facelo. De feito, claro, xusto que dicías, o comezo do Like a Dragon, cando xa estás, digamos, no tempo, hai un pequeno flashback ao comezo, despois xa estás na actualidade na que se transcorrido o show. Eu lembro que xoguei 10 minutos e a primeira secundaria que había era unha cosa de apañar o lixo, pillar latas e demais por aí, que era un Crazy Taxi co Pac-Man, o sea, mistura un Crazy Taxi co Pac-Man. Botei 4 horas xa aí, non avancei a trama, que 4 horas teño que facelo mellor, teño que facelo mellor, sei, iba subindo. E digo, imos mal así, pero moi ben. Entón, todo iso que ten, aparte moi meta, non só de anime, senón de outros xogos, porque tamén o Mario Kart, que está no Like a Dragon, que ten case máis profundidade que moitos outros de karts de base, en fin, hai tanta meta comentario tamén por aí en todo iso que é bárbaro. Deberíamos ir pechando. Falabas aí antes dos Virtua Fighter que se poden xogar nas recreativas, que tamén as recreativas pois é unha forma a día de hoxe de tamén pois recuperar recreativas de Sega, que aparte agora están xa entrando nas que eran Model 3, que creo que non había ninguna outra maneira oficial de xogalas. Bueno, o Daytona USA 2, que ahora USA 2, que ahora sí, Sega Racing Arcade 2 ou no, pero eso o recreativas Model 3, que agora o que era en plan beat 'em up, creo que estaba no último, no Infinite Wealth, que meteron Spike Out, eso. Entón, bueno, a ver se saben por aí tamén os cosas de Model 3 que ainda nunca chegaron na época Drinkas de forma B, por exemplo. Tamén xogos de recreativa que fan especificamente para os Yakuza, que bueno, non falamos tamén, porque eso dá para outro programa, o spin-off de Judgment, que é Yakuza puro, pero con outros personaxes e outra trama, nos mesmos sitios é todo igual. Que, por exemplo, teñen o... Bueno, logo meteron tamén penso que no 7 ou no 8, que é o xogo de pistola de luz Kamurocho of the Death, de parodia de House of the Death. É dicir, ainda por aí vai xogos recreativos feitos a propósito que non existen, só existen como minisogo dentro do que me parece unha barbaridade, porque ao final é un xogo de 2 ou 3 horas que eran o que duraban naqueles tempos e pagamos os 60 euros ou 10.000 pesetas ou o que fose. Nada, por eso, non paramos moito, pero bueno, eso, enganchado co Virtua Fighter. Digo tamén polo sistema de combates, porque o comezo nos primeiros Yakuza, creo que tamén bebe moito, como bebía o Shenmue, do traballo feito por Amusement Vision sobre os Virtua Fighter, que creo que herda moito do espírito a nivel de combate. Non, Ramón? Sí, quedei pensando un pouco, en plan, claro, ao final son tantos Yakuza que quedei pensando cantos xogos realmente hai, pero que realmente hai un trasfondo aí de catálogo de Sega importante, porque estou pensando que ao principio eran máis fantasy
Fantasy Zone, xogos así máis de recreativa tirando a vellos, e tes razón que, claro, como xa pasaron 20 anos no universo do xogo tamén, pois agora sí que xa son Virtua Fighter 5 ou Spike Out. Efectivamente, é unha labor de recuperación, porque Sega podría ter feito eso, facer un recopilatorio de Sega Arcade Classics volume 1, sabes? Cobrarcho aparte, en vez de eso metencho como extra no Yakuza, e non só eso, senón que animan a que xogues con eso, con beneficios de mellorar rasgos de personalidade, mellorar habilidades, obter premios de diversa índole. É que eso, é unha carta de amor tan grande o videoxogo en xeral a franquicia Yakuza que bueno, eu por deixar a nota aí de dúbida, negativa, triste, melancólica e ao final, quero ver o que fan agora. Refírome, Nagoshi, que é o pai creador de todo isto, marchou. Montou, ficharon unha empresa china para facer un xogo que está facendo o mesmo, pero con tríadas chinesas en China. O sea, entón, claro, de momento, Yakuza 8, o spin-off de Kiryu, de Man Who Erased His Name e todo isto, ao final eran cosas que xa estaban preparadas ou avanzadas cando marchou Nagoshi. Agora, no seguinte, eu penso que será a primeira vez que vexamos que tal o fai o resto de equipos en el. Eu teño aí esa dúbida de... A ver, é unha dúbida pequena, porque ao final o estudio levan décadas facendo xogos, eu penso que todos máis ou menos xa entenden como funciona o tema e como é o espírito da franquicia ou como ten que ser as historias, os personaxes e tal, pero teño curiosidade por ver se consiguen estar á altura das expectativas, porque ainda por riba, Nagoshi marcha no momento no que a franquicia está aquí arriba, que a todo mundo lle interesa, todo mundo está pendente do próximo Yakuza, justamente no momento álxido da franquicia é cando agora o resto do equipo, o Ryuga Gotoku Studio, ten que estar á altura sen a mente creativa principal. Entón, bueno, é un risco e a ver que tal o solventan. Pois non sei se queres engadir unha cousiña máis. Eu non tengo unha cousiña que comentaxe ao comezo, que incluso é unha saga que outros estudios estánse fixando nela. Eu non, tanto polo paso como polo Final Fantasy VII Remake e polo Rebirth, sobre todo, co números secundarios que hai tamén, digo, isto sen Yakuza non sei se chegarían ao punto de obsesión que as secundarias que hai no Reverse xa, non sei se son o único prove daqui, dos que estamos aquí, pero bueno, no Remake eu creo que no mercado muro notase que hai un pouco de Yakuza neste xogo, por exemplo, por iso e moitos outros seguramente que influenciou Yakuza para, bueno, pois eso, para tamén ao final cousas que funcionan, cousas mecánicas, o que estamos falando, meteste nun Yakuza e podes ir igual un pouco, a veces pola historia, a veces polo minixogo, pero acabas entrando en un bucle todo. Digo, eu non sei en que momento, digo, pero como estou chorando agora co papanatas este de Ichiban e agora porque estou aquí, que estou aquí co lágrima tal. Entón, bueno, que unha viaxe moi interesante os Yakuza, con todas as luces e sombras, a veces tamén, pois, falábamos dos machismos e tal, que ao final, bueno, unha maneira de reflexar, pero tamén ás veces vai así. E nada, pois, ímolo pecharse aquí, mira, unha liña que botamos aquí de podcast, que lle roubamos un pouco máis de tempo a Ramón, ao que lle agradecemos tamén que pasase outra vez aquí por Recuncho Gamer. Cando que chamate para máis, pero tamén aquí estamos toda xente liada, eu aquí, para falar de cousas importantes. Eu creo que Yakuza é importante. Cando que irades, xa sabes, xa tes o meu número. E cando que irades, xa sabes. Ao final, eu veño máis arriba, claro, que me chama susto para cosas importantes que son cosas que vivo tanto que ao final, eso, rompemos aquí o tempo e divago máis do que debería, pero que paga a pena. É dicir, o meu consello final a todo o mundo é probadeo. É que todo o que digamos é pouco porque hai que vivilo, hai que estar nesas rúas, camiñar e ver como te vai sorprendendo a cada volta que das, como descubres cosas novas, como te engancha, como te atrapa e como te interesa absolutamente todo. Da igual empezar por 0, por 1 ou por 7, valen as 3 opcións. Pero non vale xogar a 8 sen ter xogado todos os demais. Se xogades 8 sen xogar todo o demais, é como a metade da película non vos vais a enterar de nada. Tomo nota. Por cousas que me tocan. Moi ben, pois nada, graciña Ramón por pasarte, como dito. Nada, Lara, hoxe tamén tiña hoxe curro, normalmente curramos todos bastante ben, pero eu hoxe viña aquí un pouco de a poñer vídeos. A poñer vídeos, así que nada, tamén nos tiramos esa espiniña, que levamos aí xa uns meses con isto. Pero tens que rematar coa canción Like a Butterfly do Yakuza, tío, do karaoke. A ver, Like a Butterfly. Bueno, pues
E imos poñéndolle o peche ao programa de hoxe de Yakuza. Primeiro, recordando que xa sabes que os podcasts chegan agora grazas a xente de Alita Comics, a vosa tenda de banda deseñada, anime e tamén cousas de videoxogos que tedes aí, merchandising e todo tipo de cousas. Xa sabedes, na Coruña, en Santiago, e tamén na súa web alitacomics.com. Así que nada, por exemplo, do libro de Ramón Méndez e Rafael Aznar, do que falamos hoxe, pois tamén o tedes por aí para botarle un ollo e expandir o que comentamos no podcast de hoxe. E polo demais, imos tamén cas cousas que nos comentaxedes tamén en Instagram e en Twitter, bueno, neste caso foi en Instagram, deixamos aí as respostas. Comezamos por Diego Pouzón, que nos decía que a sétima entrega numerada, nos decía que o seu favorito era a sétima entrega numerada polos subtítulos en español, creo que era a primeira que chegaba con localización en español, e polo novo prota Ichiban, do que xa falamos un poquinho. Logo máis tarde, xa casi o día seguinte, engadía o cambio de aporrear botóns, o estilo beat'em up, por turnos con inspiración Dragon Quest, como comentábamos por aí. Logo tamén Marcos Sack, que nos deixou aquí unha resposta compartimentada en varias no Instagram, dixo: rematei o terceiro xusto antes de ver isto e destaco a riquilla, é brutal, non me chego espazo aquí. Sigue, como o xogo, o Kiwami ten unha historia que che parte pola metade, o Zero é unha locura de xiros de guión, momentos, se queda con momentos, pois que hai moitos, desde o final do Kiwami 2, a pelea do final do Kiwami, estar cos nenos no 3, que comentamos tamén un pouco ao longo do podcast, tamén di os combates sorpresas de Majima no Kiwami, ir ao karaoke con Haruka, dixo, bueno, bien máis arriba, pero é que son uns xogazos todos e ainda vou polo 3, debería de xogala todo o mundo. Pois mira, estendemos con calmiña, pero iso, ás veces unha vez que chegas ao final da historia podes saltarse ao seguinte, logo non hai que pararse aí nas cousas finais que hai do xogo. E por último, dinos aquí JPV unha cousa que xa comentamos no podcast 69, así que se nos coitaches JPV, que tamén te mandamos para aí, que di a misión do Like a Dragon dos Yakuzas bebés, que iso xa falamos un pouco aí no anterior programa, que era así un pouco máis picantiño. En fin, pois nada, graciña estando en Lara, que xa despedimos por aí a Ramón Méndez, que andiveron por aí, pola súa axuda hoxe para meternos aquí no mundo de Yakuza. Espero que tamén vos entrasen máis ganas de xogar, como eu tamén estou aquí un pouco ahora que aí como non. Nada máis, aquí o programa de hoxe así un pouco máis especial, un pouco máis diferido en forma de simulación, que diría que era. Pois nada, volveremos o martes que ven con máis podcast. E tamén lembrarvos que mañá, mércores, teremos, pois que estes vendo isto en directo, mañá mércores teremos a estrea do Hellblade, do gameplay do Hellblade 2, da man de Ángela Triana e Marita Martínez, que estarán aquí no twitch.tv/recunchogamer, para ver os primeiros pasos deste xogo, e tamén co enfoque un pouco debullando as cousas que van aparecendo aí da mitoloxía tamén que nos mostra este Hellblade 2, o Senua's, xa non sei se Sacrifice, bueno, a segunda parte do Hellblade, xa sabes cal digo. Nada máis, pois nada, sintonía, vémonos na próxima. Se vos gustou o vídeo, tamén estás no YouTube ou Spotify e demais plataformas, pois deixade un comentario tamén co que vos pareceu Yakuza, hai un like, suscribidos se non estás atentos para máis novos vídeos, porque tamén temos aí pendentes cousas da Expotaku con videoxogos que houve na zona indie, que tamén vos queremos presentar, e algunha cousiña máis, así que nada, vai haber moito contido aquí a este tramo final de curso, temos moita cousa aí na recámara. Polo demais, patreon.com/recunchogamer, se queredes botarnos unha man tamén a seguir facendo máis contido. Nada máis, ata a próxima, saúde de Gordillo. Fly like a beautiful butterfly, fly like a beautiful butterfly.